Imos a ver a ética kantiana, que é un cambio total respecto ás éticas que vimos ata agora, que, se recordades, foron a ética eudemonista aristotélica e unha forma de ética eudemonista que é o hedonismo, que o vimos no formato antigo, que sería, por exemplo, o epicureísmo, ou xa nun formato moderno como o utilitarismo, que vimos un texto de John Stuart Mill. Si recordades, o que veñen a propoñer as éticas anteriores que nos vimos é que nos vémonos abocados naturalmente a buscar a felicidade, sexa esta unha felicidade como a que propón Aristóteles, vale? Ou unha felicidade como a que propón un tipo de felicidade obtida mediante prazer, como a que van a propoñer os hedonistas. Isto é importante que o teñades en conta, porque Kant vai a cambiar a maneira de entender o saber moral. Ou seja, el non vai a entender o saber moral como o entendimos ata o momento nos autores que vimos, que foron Aristóteles, Epicuro e Mill. A ética kantiana o que vai a propoñer é que hai que obrar por respecto a aquilo que é en sí valioso. Nos poderíamos pensar que isto pode ser parecido ao que vimos en Aristóteles, dicindo que a felicidade é un fin que se busca por sí mesmo, que en sí mesmo é valioso, e non un instrumento. Esta non é o que vai a propoñer Kant, vale? Cando estamos falando do que en sí é valioso, non estamos falando de nada que se pareza nin á felicidade nin ao prazer, porque os fins que nos podemos querer por natureza, que era, por exemplo, a felicidade, dirían as éticas eudemonistas, ou o prazer, as éticas hedonistas, segundo Kant, non poden ser de ningunha maneira morais. Eses fins non poden ser morais, xa sexa que ti chames un fin como instrumento, ou un fin instrumental, ou un fin en sí mesmo. Por que? Porque si son fins que queremos por natureza, aquí atendes, entón non podemos elixilos. O problema é que o ámbito da moral para Kant é o ámbito da liberdade. Polo tanto, a natureza e aquilo que nos queremos por natureza non vai a ser o ámbito de liberdade, xa que nós non podemos elixir a nosa natureza e o que a nosa natureza nos marca, non? Porque a natureza é o reino da necesidade, do que sucede necesariamente, polo tanto, do que sucede dun xeito e non pode deixar de suceder desa maneira, non dese xeito. Se estamos no reino, no ámbito da necesidade, cando estamos no ámbito do natural, entón non hai liberdade. E para Kant, se non hai liberdade, non hai moralidade. Vale? Entón, retomamos. O ámbito da moral para Kant é o ámbito da liberdade. Polo tanto, van a ser os fins dos que fale Kant, os fins morais, van a ser aqueles que podamos propoñernos libremente. Vedes que aquí un concepto sobre o que está basculando toda a filosofía moral de Kant é o da liberdade. Dito isto, Kant sinala que as persoas temos consciencia de que hai determinados mandatos, determinadas ordes que nos debemos obedecer, que nos debemos seguir, xa sexa que esta nos fagan ou non nos fagan felices, porque sería inhumano actuar doutro xeito. Vale? Imaginémonos que estamos ante unha situación onde debemos, unha persoa está en perigo, nos sabemos que temos o mandato, todos nos o recoñecemos, de que o bo é axudar a unha persoa que está en apuros, que corre un perigo. Aínda que eso non nos faga feliz,
felices, porque pode traernos problemas, pode poñernos en perigo a nós mesmos, sería inhumano actuar de outro xeito. Isto tamén tendes que telo en conta, a idea de humanidade e da dignidade, non? Do que significa ser un ser humano. Os mandatos morais, polo tanto, os mandatos que teñen que ver co ámbito da liberdade, xa o vimos aquí, para ser auténticos mandatos morais, deben xurdir da nosa propia razón, porque esa vai ser a maneira de que sexamos libres cando nos mandemos a nós mesmos facer cousas. Polo tanto, os mandatos morais van a xurdir da nosa propia razón, que nos va a dar leis, fixadevos, leis, importante isto, non caprichos, non o que che guste, o que queiras, o que te vexas, digamos, tentado a facer nun determinado momento, sino que a razón o que che vai a dar son normas, leis, que van a posibilitar que ti te comportes como unha auténtica persoa. E unha auténtica persoa, unha persoa para Kant, é un fin en si mesmo. As persoas están dotadas de dignidade e non son intercambiables por un preso. Non hai preso para as persoas. Isto vai ter implicacións importantes respecto do que íbamos falando, do tema da liberdade que eu vos estou sinalando como central, no? O tema central. Só vai ser libre para Kant alguén que sexa capaz de darse leis, fixadevos, leis a sí mesmo, e quen lle vai dar vai ser a razón, dende a súa propia razón. Polo tanto, só aquela persoa que sexa capaz de darse leis, nomos, a sí mesmo, auto, vai ser libre. Estes imperativos morais, estes mandatos morais, os ser morais mandan sin ningún tipo de condición. Nunca toman o formato de se, que veíamos en lógica, se, entón, vale? Se A, entón B. Se queres ser feliz, entón calcula ben as túas eleccións, por exemplo, non? Que o vimos no caso clarísimo, no, do hedonismo. Os mandatos morais para Kant non poden ser deste tipo, non poden ser mandatos condicionados, sino que teñen que ser incondicionados. Van a mandar dunha maneira categórica. Por eso se di que os mandatos morais son imperativos categóricos e incondicionados. Que o que nos proporcionan, que o que nos dan estos mandatos? Non prometen a felicidade a cambio, porque senón estaríamos, por exemplo, nun eudemonismo, dicindo, si queres ser feliz, segue estes mandatos morais. O único que van a prometer estes mandatos é realizar a propia humanidade, vale? É realizar a propia humanidade. Porque, fixadevos, se non seguimos estes mandatos, nos estaríamos comportando dun xeito inhumano. O vedes aquí, non? De aí que se expresen como imperativos, como mandatos, categóricos ou incondicionados. Non hai unha condición nese sentido para ser un ser humano, non? Si queres comportarte como un ser humano, tens que ser feliz. Si queres ser feliz, entón busca o prazer. Non é esa idea da filosofía kantiana. A meta moral vai ser entonces ter a boa vontade de cumprir as nosas propias leis. As nosas propias leis, que xa sabes que de onde van a, xa sabedes, que de onde van a xurdir vai a ser da nosa propia
razón. E digo isto porque, se vos fixades, xa para terminar, vos sinalo que vai ser a razón, a racionalidade, a que nos vai a proporcionar esas leis morais. Polo tanto, o imperativo categórico, que acordadevos que é un imperativo incondicionado. Non vai ser nin a razón prudencial, o que la falábamos, por exemplo, do eudemonismo aristotélico, nin a razón tampouco calculadora, como por exemplo a de un utilitarismo, senón que vai a ser a razón práctica aquela que nos proporcione leis morais, porque vai ser a razón práctica a que oriente a acción, o que facer, dun xeito incondicionado. Só a razón práctica, non a razón prudencial, nin a razón calculadora, nos pode orientar na acción dunha forma incondicionada. Só ela, polo tanto, nos pode dar normas do tipo do imperativo categórico. Se vos fixades no texto 4, que o texto que vos escollín para cá, un texto moi pequeniño, ides a encontrar que o que se vai a dicir é cales son os imperativos que non valen moralmente, que non son imperativos morais, que non son, polo tanto, mandatos morais. Vemos, se miramos a negriña, vemos que vai a decir neste texto da fundamentación da metafísica dos costumes que os imperativos da prudencia, ou sexa, eses imperativos, por exemplo, xurdidos da razón prudencial ou da razón calculadora, non van a poder mandar dun xeito incondicionado. E como non van a poder mandar, como non sabemos, dun xeito incondicionado, non van a ser necesarios, non vai a haber que cumplilos, dun xeito incondicionado, ou sexa, necesariamente, dende o punto de vista da moral. Ou sexa, fixadevos, os imperativos da prudencia non poden mandar, ou sexa, non poden mandar de forma necesaria prácticamente. Os imperativos da prudencia, entón, só poden ser considerados non como mandatos, sino como, únicamente, como consellos. E, polo tanto, non van a ser de ninguna maneira mandatos morais. Se agora nos temos que dicir cal é o tema deste texto, obviamente unha persoa que non soubera nada de Kant, que non soubera ni siquiera este pouco que vos sabedes que tendes aquí, o único que podería dicir é o que eu acabo de dicir, que os imperativos da prudencia son únicamente consellos, vale? E os ser consellos non mandan no ámbito práctico dunha maneira necesaria, ou sexa, dunha maneira incondicionada. Pero vos sabedes algo máis do que di Kant. E Kant di que hai mandatos que mandan condicionalmente, como os mandatos, por exemplo, do eudemonismo, ou do hedonismo, ou do utilitarismo, e que eses mandatos, precisamente porque xorden do que é a natureza, e a natureza non é o reino da liberdade, non poden ser nunca mandatos morais, porque o ámbito da moral, o ámbito da moralidade é o ámbito da liberdade. E iso foi o que vimos precisamente aquí. Vos xa sabedes algo máis do que di o texto, non? El propón, entón, outro tipo de mandatos que para el van a ser os únicos que van a poder ser mandatos morais. E van a ser o que marcamos aquí como imperativos categóricos incondicionados. Polo tanto, vos xa podedes comentar este texto dicindo non só por que os imperativos da prudencia son únicamente consellos e non mandatos morais, e ademais
ides a poder dicir cales son os mandatos morais e que características van a ter, que foron todas estas que vimos pois aquí. Entón, se vos fixades, o que vos poño aquí neste cachiño de abaixo, non? A dereita, non é máis que a idea do que tendes que poñer nun comentario de texto de Kant. Nos vimos, precisamente, cando vimos, se recordades aquela especie de parodia de xuizo, non? Nací para salvar a mi hermana, vimos perfectamente claro, non? Que non era un tratamento digno, non era un tratamento humano, a nai non se estaba comportando humanamente o tratar a unha das súas fillas como un instrumento, ou seja, o tratar a unha das súas fillas non como un fin en si mesmo, como unha persoa dotada de dignidade e non intercambiable por ningunha outra e por ningún preso, vale? Que era o que mirábamos aquí, vale? Entón, nesto que vos dicía, neste cadradiño de aquí abaixo, neste rectángulo, mellor dito, non? O que imos a ver é precisamente que temos que plantear primeiro no texto de Kant, que Kant nos está sinalando que os imperativos da prudencia son consellos e, precisamente, por ser únicamente imperativos ou mandatos ou normas prudenciais, xordidas da prudencia ou xordidas do cálculo, non poden mandar dun xeito incondicional, ou seja, dun xeito necesario a nivel práctico, vale? Son consellos, non son imperativos categóricos e incondicionados. Só os imperativos vos xa podedes dicir que fronte a isto Kant vai dicir que os imperativos categóricos e incondicionados son as únicas leis, mandatos morais, non meros consellos prudenciais, únicas leis entón que se dá a sí mesmo un ser autónomo e libre. Mirade, leis que se dá a sí mesmo un ser autónomo e libre, que pode propoñerse fins, que pode propoñerse, mirade, a sí mesmo, non? Pode propoñerse fins a sí mesmo máis aló daqueles fins ditados pola natureza, que o único que nos daría os fins ditados pola natureza, aquí tendes, é o ámbito de necesidade e sería tratado coa razón prudencial ou coa razón calculadora. Estes imperativos categóricos incondicionados, como vos xa sabedes, porque o vimos aquí nas súas características, non prometen a felicidade a cambio. O único que van a prometer é realizar a propia dignidade, a propia humanidade, que non ten preso. Por lo tanto, fixadevos, se prometeran a felicidade a cambio, realmente non serían imperativos categóricos, sino que serían imperativos condicionados. Establecerían unha condición. Se A, entón B. Se queres ser feliz, entón calcula, por exemplo, non? Senón únicamente consellos que estarían determinados pola nosa tendencia natural, por exemplo, no caso do hedonismo, a decir que o que buscamos é a felicidade, no caso do hedonismo, a dicir que o que buscamos é o prazer, e, polo tanto, nos hai o estar a natureza sinalándonos, non? O fin, nunca estaríamos no ámbito de darnos nós a nós mesmos as normas como seres autónomos e libres.